Onde se come mellor? Na costa de Galicia ou no seu interior? O Nova é un bo lugar para contrastar opinións sobre isto, pois resulta canda menos curioso que habendo tanta xente que se decanta polo segundo. Este fora en 2014 o primeiro restaurante con estrela Michelin da provincia de Ourense. Pois para nós foi completamente inesperado. Ese día, pois xa pola mañá, algunha chamada, algún periodista, algún colega da prensa, algo se escoita, que sabedes, non sabemos nada, que está a pasar. Bueno, foi un día un pouquiño caótico, a verdad, ata que máis ou menos aí ás 8:30, 9 menos algo da noite, estábamos, Julio máis eu, preparando xa para arrancar o servicio. Un colega de gremio, precisamente, dun restaurante de Ferrol, nos enviou un pantallazo dunha publicación de un periódico digital, no que, entre outras 6 ou 7 aparicións con unha estreliña na guía ese ano, pois aparecía Restaurante Nova, entre paréntesis, Ourense. E ainda se me ponga a pel de galiña ahora ao recordalo, a verdad. Imos comezar este menú con un caldiño de xamón e miso, unha cunca, coller coas mans, entrar en calor e un viaxe entre Galicia e Asia. Que disfrutes. Penso que nos últimos anos a gastronomía galega mutou, non? É dicir, de repente a globalización ten moitas cousas negativas, pero unha das boas é que a alta cociña democratízase. Comezamos así unha viaxe gastronómica que nos levará por diferentes puntos da nosa xeografía, desde o interior até o noso litoral, pero curiosamente o primeiro prato ven de Xapón. O seguinte, un aperitivo doble. É unha croqueta líquida dunha bechamel de huevas de pescada afumada, curry e pan rallado. E ao outro lado terás un trociño de xamón afumado e marinado e unha sopa de remolacha acipicante. Nada, un primeiro, outro despois. Non hai orden. Anarquía. Disfruta. Din que para facer algo deconstruído tes que saber facer primeiro perfectamente a súa versión original. E probando esta bichisuas, podo dicir que aquí son auténticos expertos facendo as croquetas. Aquí atoparedes produto do mar, por suposto, e tamén de terra, pero co común denominador da estacionalidade, pois rara vez manteñen en carta un menú por máis de 2 ou 3 semanas. Tan certo como que o produto é tan estacional, tan efímero como isto. Nós cando abrimos cambiábamos o menú completo, os menús completos, todas as semanas. Entón, ao final, bueno, pues foi cambiando, foi mutando un pouquiño a nosa maneira de ir variando o menú. Obviamente tamén, cando desaparece ese menuciño básico que era casi como un menú do día e que ten máis rotación de cliente habitual, e agora de repente, pois con un ticket medio un pouquiño máis grande, digamos, a rotación dos clientes se dilata un poquinho máis no tempo, tomamos a decisión de máis ou menos dunha maneira orgánica, como o produto o fora demandando, pois cambiar un platiño ou 2 por semana. A cociña de tempada é o fin, é dicir, a revolución verde é o único futuro, non é o futuro ideal, é o único futuro. É un requeixo das neves, sazonado con sal, pementa e un poquinho de almíbar, e leva un atún vermello con un poquinho de soja e allo porro estofado ao forno. Xogo de contrastes, un pouco norte, sur, bueno, Galicia nuns bocados. En riba de todo, unha lámina de pataca violeta cun punto de fritura rápida. A textura, a dunha Pringles. A industria da alimentación sabe ben que na nosa boca funcionan de maravilla as combinacións entre texturas que poden cruxir e outras que son moi brandiñas. Sen dúbida este prato logra ese efecto. I'm waiting for you, for I'm broken
down. Ovo de pitas criadas a menos de 60 kilómetros de aquí. 17 minutos de forno a 72 grados, pero o segredo deste plato está no que comen as galiñas que os poñen. Vai acompañado duns cantarelos e un poquinho de crema de cabaza asado ao forno. A folliña que leva é a cedera, ten un toque cítrico, fresco, bueno, lévanos un pouco a costa, que disfrutes. Your house, where I'm broken down by the people if they let you breathe. Don't give a damn if you still can't see. A nos gustanos moito recoller os cogumelos, pasámoslo moi ben e ademais, pois, eles quitanlle moito proveito. A xente foránea ten moita estima este restaurante. Sorpréndense que en unha provincia tan pequeniña como esta, en unha plaza tan insignificante como é Ourense, teña unha calidad de produto e un restaurante tan ben posto como este. Reme, pois nada, pois a veces traennos certos produtos do pueblo ou cousas que realmente son inalcanzables nos mercados de alrededor, e ao final tratar de ese produto, aproveitalo e casi non transformalo, respetalo dunha maneira que fale por si mesmo. Dous gourmands, Daniel Guzmán e Julio Sotomayor, comezaron esta aventura tendo moi en conta as súas raíces, as da gastronomía que lles ven da casa e as das vilas e cidades que os viron criarse, aínda que eles foran quen de levar ambas as dúas a niveis de recoñecemento inéditos até o momento. Temos a sorte de ser quizáis unha das últimas promocións ou unha das últimas persoas que vivimos unha infancia no rural ou polo menos tiñamos os avós vivindo no rural e sabemos o que son pasar eses veráns na aldea e sabemos o que sabe un pemento da casa, unha naviza, facer matanza na familia, a fumar os nosos propios chourizos, cacheiras, esos sabores ancestrais e que quizáis definen a cociña ourensá ou a cociña da Galicia interior que difire tanto da cociña da costa, non? Independentemente de que o restaurante Nova non lle dá as costas ao mar, obviamente, o menú é viaxeiro, e toca ao mar, e volve para a montaña, e de repente pois, hai platiños de peixe cru, e o seguinte é a base de carne e cogomelos, e volves a ir por un marisco, e voltas por un trozo de papada de porco. Iso é o fantástico da nosa ubicación. Vale, o seguinte prato é un mar e montaña. Traemos a terra, a remolacha, o mar, o gambón e o pilpil. Esa salsa tan do norte de España que está feita cunha tripa de bacalao, un bo aceite de oliva e allo. Pilpil de tripas de bacallao. A remollo 3 días cambiando auga cada 8 horas. Logran sacar un coláxeno mariño espectacular. Esa xelatina natural é o segredo deste prato. A decoración deste lugar é sobria e conceptual. As raíces están presentes, pero tamén é o abrigo visual dun equipo que transforma ese mesmo concepto en pratos reais, tanxibles e gozables. Estas elaboracións non precisan explicacións, aínda que as súas presentacións axudan a comprender un pouco máis como unha cociña pode xerarnos comensais, sensacións que inspiran tanta felicidade. Imos facer uns lomos moi limpiños, sen nada de espiña nin escamas, o facemos ao vapor, unha temperatura moi baixiña e acompañamos dun tartar de navallas e un caldiño de quinchi e allo. Que disfrutes. Merluza a baixa temperatura. O corazón desta peza ten que estar a 64 grados. Nun restaurante como este, a simple resistencia dun escarbadentes é suficiente para saber se o peixe está nese punto. Un peixe que moitas veces é aburrido e de pronto convértese nalgo divertidísimo. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your life. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God, let me give you my life. Carne
cinexética, procedente de animais de caza que foron alimentados libremente. Pero o esencial destes pratos está nos fondos, con decenas de ingredientes e que poden ser cociñados durante máis dunha semana. Algo que indica claramente que estes chefs son un pouco máis cociñeiros que empresarios. Somos cociñeiros, se fóramos empresarios non teríamos un restaurante de 25 cadeiras en Ourense. Nós somos demasiado apaixoados, non? Penso que gustanos ser así, pero penso que os empresarios teñen un Mercedes na porta ou un bólido, nós temos uns utilitarios e xa nos costa, non? Pero bueno, non estamos tristes por elo. E por último, vas a degustar a nosa tarta, a nosa versión de tarta de queixo. É unha tartaleta con moitos ingredientes que, bueno, que o máis bonito é mezclar todo e encontrar os diferentes matices. Leva moitas elaboracións, bueno, é moi visual. A ver que che parece, vale? Unha tarta de queixo tradicional que despois de facela no forno convertiron en xeado. Toda esta colmena que hai aquí arriba non sei de que é, pero a estas alturas do menú xa non quero sabelo. E xa che digo, seguir, se ti me dis que podemos replicar os 9 anos que levamos en outros 9 coas mismas esforzos, pero tamén coas mismas felicidades, a min xa me va. A caza, os cogomelos, os ovos, os peixes, unha visita inesperada, todo deste lugar me gusta. Pero se teño que escoller unha soa cousa, esa sería o amor e o respeto de Curmáns. Quen sabe facer crecer unha relación así, xa denota unha gran intelixencia. Non é de extrañar que iso se note nos pratos. It takes me out dancing every Saturday night. Hey, Charlie, I think about you every time I pass the filling station. On the counter, all the grease you used to wear in your hair.